Bueno, a iglesia dos Baos está feita sobre un castro. Aquela é un montículo, pasa o río Rodil todo arredor e a igrexa está feita en riba do castro. Eu creo que hai inscricións que falan dos Baos desde o 1500 e algo. Pero é un sitio moi peculiar, xa costa traballo chegar, pero é moi peculiar e é moi misterioso. De feito, das calaveras que ten fora, hai outra calavera tamén noutra igrexa que é na de Conforto, aí ao lado da Ponte Nova, e hai alá no Incio, outra. Se faz unha rayiña, case as vas xuntando as tres nunha mesma liña. O asunto é saber de que é a liña, pero sí que quedan máis ou menos alineadas, todas elas. Ti viches as calaveras que hai nos Baos? E oíches algún comentario delas? Algo oín, sí. Houve un camión que, bueno, pola carretera botouse pa baixo. Cando foi o enterro dese señor, pois que a xente estaba toda calada, toda compungida, como se suele decir. Entonces, bueno, chorando, claro. Entonces, pois que se vía a calavera e víase o camión ali, entonces, pois estaba así algo... Claro, é que aquilo impón moitísimo. Imagínate estar nun enterro, as calaveras ali ao lado, porque o cemiterio está pegado. O sea, que el conxunto todo, entras por un pórtico que é genial, pero ti vai un día algo escuro, chovendo, aquilo impón moitísimo. Entón pasas o primeiro pórtico, que é por debaixo dunha casa para entrar, logo tes outro pórtico que é do recinto da igrexa. É unha chulada de sitio espectacular, pero impón. E logo está o cemiterio pegado á propia igrexa. E tamén hai unha lenda que conta que esas 5 calaveras foron de represaliados da guerra, que no seu día ofrecéronlles un salvoconduto aos que chegasen ali, aos que estaban fuxidos, porque tiñan algún tipo de pena, e tocasen a campá que quedaban libres. Entón, claro, deses 5 que chegaron e tocaron a campá, deron un aviso ao que estaba esperando que viñese alguén para darlles a liquidación. Entón, fálase de que esas 5 calaveras puideran ser desas 5 persoas que chegaron ali a tocar a campá, ca idea de que podían quedar libres. Libres de todo non quedaron. Se é que foran.